O esqueleto Lamboy. O esqueleto Lorenzo. A gata Pelusa. A nena Carmena de segundo A. O colexo Lorenzo Vivo. Había unha vez un esqueleto chamado Lorenzo. Era moi presumido, gracioso e traballador. Vivía no colexo Lorenzo Vivo en Viveiro coa súa gata Pelusa. Lorenzo tiña un pequeno problema. Era moi lamboy. E súa gata tamén. Os nenos e nenas de segundo sabían da súa existencia, descubréndolo un día comendo dozas de chocolate na biblioteca do colexio pequeno. Levaba posto un traxe e unha gravata vermella. A súa gata Pelusa tamén estaba comendo nos dobres. Cando Lorenzo se deu conta da presenza dos nenos e nenas, asustouse e desapareceu por arte de magia, xunto con Pelusa. Como querían volver a ver ao esqueleto e a súa gata, pensaron un increíble plan. O plan consistía en facer un camiño de chocolate desde a biblioteca ata a casa de segundo. Unha vez feito o camiño, os nenos e nenas agardarían agochadas debaixo dos abrigos. Lorenzo e Pelusa seguiron o camiño de luces ata a clase. Cando entraron, as luces estaban apagadas, polo que pensaron que na aula non había ninguén. De repente, acendéronse as luces e os nenos e nenas apareceron por sorpresa. Para que Lorenzo e Pelusa non se asustaran, os nenos e nenas presentáronse e fixéronlles unha festa. Dende ese día fixéronse moi amigos.